Non podes xogar a fútbol porque o fútbol é cousa de nenos. E ti eres un neno. Que falades? Estou dicindo que non podes xogar a fútbol. Por que? E que máis dá? Porque é unha nena e fútbol é cousa de nenos. O que ti non sabes é que onde botaron pola tele fútbol femenino. Víchelo. Non me interesa. Ve. O que se merece é un bofetón. Diso nada, nin se chocou. Non volves a dicir que as mulleres non poden xogar ao fútbol. Gracias por apoyarme inda que fose en contra do teu mellor amigo. De nada. Dame unha pelota. Ao final fui eu quen quedou só.